Son Adrián, en este vídeo voy a enseñar a conducir. No, a ver, obviamente cada un ten a súa maneira de conducir, será mellor ou peor. De feito, eu non sería o mellor exemplo no que ven sendo nas formas de conducir, pero refírome á conducción eficiente e, sobre todo, este vídeo vai dirixido para esas persoas que conducen no seu día a día un coche de combustión. Coche a combustión con marchas, ademais. Vale. Non vou falar do que ven sendo o rodaxe en estrada normal, fora de poblado, ademais, porque vamos, sendo un pouco lógico, mantendo a toda distancia, velocidade e demais, é fácil ser eficiente conducindo. Pero no que sí voy a falar es la eficiencia de conducción en cidade, onde máis atrocidios de derroche se fan. Bueno, estamos de camino a Vigo, esa gran cidade, xa de semáforos, xa de costas, xa de xente que se desente que para non cabrear con cinto. Vale, non sei se vedes, temos ao fondo un semáforo en vermelho. Ahora mismo vou en terceiro. O que vimos a facer é reducir a segunda, deixar que o coche vaya morrendo, entendedes? Se tal, agora se teño pouco podo meter primeira, deixo que siga morrendo. E agora freo. Entendedes? Non iso de ir en terceira a 60, chego a 50 metros do coche e ¡fas! Clavas o freo aí, punto morto e freo. Non, mal. Iso gasta un montón as pastillas, discos e demais. E diríades, vale, sí, pero así gastas tamén o embrague. Trátase de compensar os dous gastos, é dicir, se ves que podes reducir sen facer un gran salto de velocidade, pues reduce con embrague, freo motor, joder, xa o dicían na autoescola. De feito, non vos estou enseñando nada novo que non se ensine nas autoescolas. Trátase de ser un pouco previsible, de anticiparse con esta solución que como debería ser. É importante sempre manter unha distancia decente co adiante se queremos facer estas cousas, porque senón vámonos a mirar un montón de apuros de que non vamos a poder reducir marcha e nos peto prenda. O que vamos a facer nas cedas das rotondas é aminorar unha marcha. Imos en terceira, pasamos a segunda e durante ese proceso no que estamos en segunda miramos a rotonda, se ven alguén, conforme imos perdendo velocidade, cedemos o paso e despois pasamos máis sin ter que pisar o freo, sabedes? Iso se trata de pisar o freo o menos posible, de facer a conducción o máis similar ao que ven sendo un coche eléctrico, que é o máis eficiente conducindo, porque ti mantendo o tacto de gas non necesitas nada máis. De feito, mira, ahora un semáforo en vermelho, sabemos, non fai falta chegar aquí, que é o que fai todo o día, mira, miradelo. E ahora, punto morte, veña, clavas freo. No, fatal. Arrancamos. Vale. Imos ir a Gran Vía, que sería unha das rúas onde máis cristos se cometen por segundo. E ver se somos capaces de, sen tocar o freo, poder pasar a Gran Vía.
vemos que está en vermello, adiante de todo, reducimos, terceira, seguimos reduciendo, segunda, cambiaron el carril, reducimos, reducimos, e meto primeira, y ainda non piso yo freo. Y ahora que he reducido de todo, déjame ir hasta que llegue a coche. Eso es tu parado. Algo que me parece interesante. Os badens. Os badens, con deixar un poco de distancia, no hace falta pisar o freo. Vas en terceira. 20 metros antes deixas morrer o coche e pasas o badén en terceira. Como moito, si queres, podes baixar a segunda. Pero no hace falta frenar. E despois hai xente como este que mirade. Está indo a tope, vai chegar alí e vai clavar o freo. Porque claro, vais a topar con a cola, vedes? E ala, freo aí pa diante, podendo ti ir reducindo e vas esperando a cola, se te dá tempo ben e se non pois, freas. Pero vedes, son esas cousas de decir, vale, para que vas a pisar de a fondo se sabes que va a 100 metros vas a ter que parar. E que hai xente que incluso vai subindo costa arriba e piso freo. Que iso xa, en plan, é un misterio para levar a cuarto milenio, porque non o entendo. Dices, como podes ser tan nulo conducindo? Vas costa arriba, tens que pisar o freo, me cago en Dios. Mirad aí, vou chegar todos os semáforos, vais a poñer en vermello, vedes? E ven, van todo seguido e freno a fondo. Fuego. Eu ainda non pisei o freo. E non vou pisar o freo, me cago na leche. Primeira, deixo-me ir. Deixo-me ir. Deixo-me ir. E me vou a parar, eh? A mí non me vai a dar. Ahora. Clavado. ¿Vedes? Son puto genio. Mirad esto, tío. Este de aquí, ala, veña, otra vez. Clava freno. Esta é a baixada a Samir. Está a 50. E saben que si pasan de 50, que les pongo semáforo en vermello. Pero en así, tío, pues siguen acelerando. Está, e saben que van a chegar adiante. E clavan o freo. Pero tío, reduce, joder. Que se te mantenga p*** cantidad. ¿De qué me estás contando? Que vamos, estoy de coña. Oh, nice. Bueno, yo también es un caso especial, que juego a 40, pero... Yo voy de tranquis por la vida, joder. Un biciclista, frenamos, nada. Reducimos, hay un semáforo en vermella diante de todo. Démoslo en conta. Reduzo. Vou a 15. Paso agora a primeira. Eu sigo andando. E agora, eles arrancan. Eu non me parei para nada. Isto, obviamente, nun coche eléctrico, vamos, como que... O traballo é mínimo. Porque solo é... ¿Gas o no gas? ¿Gas o no gas? Bueno, ¿electrones o no electrones? ¿Electrones o no electrones? En combustión, pues claro, la retención es menor y tienes que calcular con mucha antelación, obviamente. Pero vamos, que se puede hacer casi igualmente. Bueno, pues esto es todo por este vídeo. Espero que vos resultase útil y que apliquedes estos consejos en la vosa conducción diaria. Que son útiles, joder. Uy, que tengo esto encendido. Así que nada, veña. Abur, chao.